Hola a todos. Hoy vamos a hacer una entrevista. La primera pregunta es, ¿qué tema poesía de Manuel María que os llamó la atención para musical? Tiene todo. Tiene calidad, tiene música, tiene musicalidad, tiene un código y sobre todo fala de nuestro país. Do noso país grande que é Galicia, do noso país pequeno que é Carrachá, que é unha comarca. Bos días. Hola. Vamos fazer aquí unha preguntinha. É a música unha boa ferramenta para ensinar? É unha das mellores. A música é unha linguaxe especial que aforma os sentimentos. Entonces, os sentimentos son moi gratificantes para aprender. Que se aprende por medio dos afectos, e do que sentimos lá no fondo, pois queda gravado para sempre. Mira ti se é importante. Outra pregunta. Que ten a terra xa que tanto inspiración xa? A ver, o que ten a terra xa de especial é que nos nacimos nela. Que ten un ferro que tanta inspiración xa? Por que? E se nos teigo por que? Pero é igual, esta terra, a xente que naceu aquí, o lugar onde vives, ten iso que che dan os ollos, que che dan os oídos, que che dan a túa familia, a túa historia, a túa maneira de vivir. E a terra xa é grande, é xa, non ten casi montañas nin ondulacións. Nos antes de ir ao mar, pequenos, antes de ver o mar, xa conocíamos o mar, porque na terra xa había moitas leiras de pan, de centeo. En este tempo, cando o vento soplaba, o centeo ondulaba como se foran ondas do mar. De maneira que, cando chegamos a ver o mar, parece unha leira grande de centeo. A terra xa ten personalidade. E, ademais, ten a casualidade de que ali naceron moitos poetas, e nacemos algúns músicos, e levamos de música a algúns deses poemas. Bueno, o día de hoxe viñeron Mini Amero a facernos unhas actuacións para facernos chegar a poesía de Manuel María, que é un poeta do que se celebrará o Día dos Letras Galegas. Para comenzar, vamos a facer unhas preguntas. Por que é necesario recopilar a cultura oral de Galicia? Para saber de onde vimos, quen somos, ti date conta de que ti tu veches clases de galego, pero nos non. Nos tivemos que aprender por conta nosa, porque queríamos. E tiñamos pouco acceso a esa cultura que, en definitiva, está na cultura tradicional, na cultura oral. Poucos estudios había feito. E entón, a nos interesou-nos desde sempre recompilar todo ese material do que sabían do saber antigo que tiña unha xente maior, e recollímolo. Gustou-nos e sabemos que é a base fundamental de calquera tipo de conhecimento. Que incluso ti, que eres moi nova, deberás aprender a lín esa cultura oral, porque hai cousas que non se ven, pero que fundamentan unha personalidade moi respetuosa da natureza, pacífica e tranquila, con ánimo de loitar. E esa característica que envolve esa cultura oral é a que nos dá unha personalidade como pobo, a que nos xunta os demais e que nos constitúe un país, unha patria. Bueno, cando vades a diversas actuacións, notades que a música é unha boa maneira de facer chegar a unha xilla así? Sí, realmente. É dicir, a música ten a ventaxa de que te permite memorizar poesías, e ti cando memorizas unha poesía, esa poesía de calidade, o que estás facendo é masticar as palabras.
E sabes, chegas a saber tanto da poesía ou máis que quen a fixo. Porque o cantar, aparte de que toda a poesía normalmente é un soño, é unha fantasía, é un pensamento. Entón, ti imaginas ese mundo, que para mí é unha maneira para ti a outra. Esa poesía na túa mente e na miña mente son distintas. E na que cada semillante. A poesía é a base da canción, porque se a poesía é de calidade, é a canción que é. Fai falta máis compromiso social con a nosa cultura? Fai falta todo o compromiso social con a cultura. E de todos os xeitos, o compromiso social hai. Si as autoridades que ser responsables, fosen responsables. Aquí falla, por decirlo así, pois as autoridades galegas, as autoridades locais, que non estiman debidamente o tesouro que temos na cultura tradicional. O día que estas persoas acaden un coeficiente intelectual un poquinho máis alto, un poquinho máis, e un pouco de responsabilidade, estaremos salvados como lingua, como patria, como orixe, e seremos dignos da cultura que temos, porque é enorme. Esta cultura que temos non se coñece, nin o 5% que hai. O día que teñamos toda, o día que saímos a nosa propia historia, que está sen escribir, ese día, pois, estaremos orgullosos de nós e poderemos ser un furadinho polo que o mundo nos poderá ver. Bueno, por último, que sentir esa obra tan excelente cuando llegamos a la música? A ver, estamos cumpliendo con un cometido. En grazo con que decía Mel. Nos nacimos nun país que se odiaba a sí mesmo. En un país onde se nos enseñaba a non falar o galego, a escapar do galego. Onde se nos enseñaba a escapar tocando. A xente da aldea, a xente ignorante, bruta, todo isto enseñou-se-nos. Cando nos fomos a estudiar a Lugo, démonos de conta do valor que tiña todo iso. Porque nos estudiábamos o cantar de Mio Cid, pero dábamos de conta que o romance que cantaba a nosa avoa ou a señora Manuela que vivía ao lado da casa de meus avós era tan boa e tiña tanta antigüidade. Entón empezamos a valorar o que era noso. Que pasou? Pasou que nesto pasou moito tempo e as cousas foron demasiado mal. De maneira que este país foi perdendo falantes pola desidia, pola vacancia, pola mala intención de algunhas xentes. E entón estamos nun momento difícil. Ese momento nos queremos aproveitar o favor do galego. Sobre todo nos o que intentamos é chamar á porta das vosas conciencias e dicirvos por que non te paras a pensar que unha lingua é unha lingua, pero unha lingua é un traballo de moitas xeneracións de habitantes dun país que foron modelando, foron facendo ese país dunha maneira axeitada a nós e ese país foi nos facendo a nós polo medio todo isto dunha lingua que foi o esforzo de moita xente ao falar, ao pensar e ao transmitir e ao fixar toda unha cultura nesa. Cultura que é desde como se tapaba un rejo e se cambiaba algo en un prado hasta como se honraba os nosos mortos ou hasta como se falaba e se cantaba e se recitaba. Bueno, pois moitas gracias. Pois nada, nos que están aquí agradecidos de estar con vos, que nos sentimos moi satisfeitos hoxe aquí, con todos vos, os do Entorno de Monferro, que tedes unha terra preciosa, pero temos de pasar un movimento de ditos por aí. Tanto así que non sabíamos onde quedaba o colexo, porque non había sequera un letrero que dixera que por aquí estaba o colexo. Pero bueno, a pesar disso, perdímonos, foi unha fortuna perderse, e tedes unha paisaxe preciosa. Preciosa. E unha petición, é dicir, empezade por conocer a vosa propia comarca, a vosa propia comarca. Empezade por conocer a historia de vostedes, como se fundou, que houve e que pasou, como era esta comarca. Porque aí sentiremos os orgullosos do que aquí se fixa. Moitas veces nós miramos o que traen os libros,
mosteiro de non sei donde, temos aquí, decir, iso é unha obra de arte. E iso é unha obra de arte feita con os monxes, pero con as xentes daqui, que eran que costeaban co seu traballo, todo iso. Nós tamén tuvemos historia, nós pasamos por historia, máis a historia de medieval de todo o Estado español, e de Galicia, basicamente, é o reino de Galicia. Entón, que se